A Casa da Xuventude de Chantada vai acoller maña martes día 11 de xuño un foro de voluntariado xuvenil que leva por título Lidera a túa idea. Este foro, que será desenrolado per persoal da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado da Xunta de Galicia, pretende dar a coñecer, promover, fomentar e dar asoxoramento a diferentes accións de voluntariado xuvenil. Neste foro preténdese achegar as entidades locais e entidades de acción voluntaria para proporcionar ferramentas para solicitar elevar a cabo con éxito os seus proxectos de voluntariado juvenil, dando información sobre as subvencións enmarcadas no programa do Servizo de Voluntariado Juvenil, así como achegarse aos lugares onde se atopan os mozos e entidades usuarias dos servizos para realizar un traballo de dinamización, información e concienciación sobre a importante labor do voluntariado juvenil, que ten tanto interese para a sociedade en xeral como de enriquecemento para os propios propios xoves participantes nos mesmos. Esta actividade vai dirixida a todos aqueles mozos interesados en participar ou recibir información sobre o voluntariado juvenil e tamén a aquelas entidades locais interesadas en contar con voluntarios para a realización de diferentes actividades, propostas ou experiencias na zona. A actividade vai dar comezo maña martes a partir das 5 da tarde na Casa da Juventude de Chantada con participación libre e gratuita.